Sobre unha superficie de madeira, mesa ou repisa, dispóñense de esquerda a dereita varios recipientes de materiais, formas e empregos dispares. Unha salviña de peltre, bandexa con divisións nas que se encaixan copas ou cuncas, sobre a que se coloca un vernegal, cunca ancha de boca e figura ondeada, probablemente de prata sobre dourada. Unha alcarraza trianeira, recipiente realizado en barro poroso que servía para refrescar a auga por evaporación, das chamadas de casca de ovo. Un búcaro de indias, E por último, outra alcarraza branca de triana encima de outro plato de peltre. Estes objetos non son cacharros estreitamente populares. Pola contra, poderían pertencer ao enxoval dun fogar con certas posibilidades económicas. Entre os protagonistas fundamentais da obra aparece a luz, que fai emerxer eses objetos das tebras e realza as cores e os volumes, pero quizáis o máis importante é ese efecto de silencio, que resulta case palpable. Temos ante nós un dos bodegóns considerado prototípico do século de ouro español e unha obra frecuentemente utilizada para ponderar a sabedoría compositiva de Zurbarán, o seu gusto polo esencial e a súa tendencia, en ocasións, ao rigor xeométrico. Constitúe unha auténtica excepción dentro da historia da natureza morta española e abunda en caracteres que contradín as leis da perspectiva e a xeometría. O que converte esta obra en algo distinto é esa ausencia do tempo, que é precisamente un dos elementos que serven para dar unha unidade de contido a outras obras deste tipo. Frecuentemente, as alusións á circunstancia temporal realizanse mediante inclusión de flores ou comestibles, e, cando non aparecen estes objetos, reloxos que lembran que todo cambie para todos e que nada material permanece inalterable. No bodegón de Zurbarán, a única referencia temporal é a luz coa súa sombra. Seguramente Zurbarán, sen apresuramento a pintar este lenzo, foi levando a cabo cada elemento calculadamente, un a un e en orde, o que explica nuns objetos a ausencia de sombras proxectadas, en outros a poderosa presencia individual que desprega. En canto a súa colocación, advírtese que non son objetos aliñados, senón que, rexeitando a pura frontalidade, mostranse algo desviados respecto do seu eixo natural.